A maioría dos alcaldes do Barbanza e Muros e Noia coinciden ao sinalar que a decisión tomada pola Xunta ven a dar resposta a algo que a propia sociedade demandaba, freando así a elevada incidencia de contaxios e mitigando de algunha forma a actual presión hospitalaria. Aí estamos a carón das autoridades sanitarias e das medidas que se toman para facelas cumprir e acardemos que teña un efecto que se persigue, que é, pois, de alguma maneira, suavizar a presión grande que está tendo neste momento sobre a sanidade, sobre as UCIs, o nivel de contaxios que había neste momento. Esperemos que estas medidas sean efectivas e que nese período de 3 semanas revirta a situación. Ainda así que é verdade que as restriccións que tiñamos, concretamente no noso Concello, a evolución é positiva, que estamos día a día baixando o número de casos activos e a incidencia acumulada tamén está baixou moitísimo, a verdade que contentos nese sentido porque a evolución é positiva. Entendemos que as medidas adoptadas por parte da Xunta de Galicia, pois fundamentalmente o que buscan é disminuir esa presión hospitalaria, disminuir o número de casos activos. Confiamos en que esa medida sexa efectiva. A pesar de que sinalan que as medidas son necesarias, consideran tamén que vai a significar un novo revés para a economía local, especialmente para o sector da hostalería, para o que piden axudas. Ten tamén a súa cara negativa que vai a ser a económica, non? Quer dizer, creo que xa o sector de hostelería e tamén o sector comercio veñen dunha grande crisis de ventas e de facturación e isto vai a incrementar tamén esa crisis económica, non? Son moitas familias que viven delo e que necesitan unha resposta inmediata, porque en principio é prácticamente 3 semanas sin ingresos, non? Eu teño unha reunión con todos os servicios municipales tamén para ver con que inmediatez podemos xa implementar axudas a este colectivo.